A favor. O punto número 3 é de acción de conta do informe de Tesorería Municipal do primeiro trimestre de 2019 en cumprimento dos prazos de morosidade. Lei 15/2010. Toma de razón. O punto número 4 é aprobación provisional se procede da bonificación do artículo 7 relativo ás bonificacións da Ordenanza Fiscal número 4 reguladora do Imposto sobre Construcións, Instalacións e Obras. Tendo en conta os antecedentes da proposta de acordo incorporada pola Consellería de Servizos Económicos, sometese a consideración do Pleno, se procede a aprobar provisionalmente a modificación do artigo 7, apartado 1 e 2 da Ordenanza Fiscal número 4, reguladora do Imposto sobre Construción, Instalacións e Obras, co seguinte texto. A bonificación consiste nun 1,25% para as construcións, instalacións e obras declaradas de especial interese e utilidade pública por concorrer circunstancias sociais que xustifiquen tal declaración. E, en segundo lugar, un 70% de bonificación para os edificios históricos artísticos catalogados como tales no Plano Xeral de Ordenación Urbana. En segundo lugar, expoñer o presente acordo no tabuleiro de anuncios do Concello durante o plazo de 30 días e anunciar dita exposición no Boletín Oficial da Provincia, así como nun diario dos de maior difusión da provincia. Os efectos previstos no artigo 17 do texto refundido da Lei de Facendas Locais. Procedemos entón á aprobación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 5, o 5 e 6, o 5 e 6 é sobre o mesmo tema. A aprobación se procede da declaración de caducidade do procedimento de incoación de penalidades en el expediente Servicio Público de Limpieza Viaria del Ayuntamiento de Arteixo. Dictaminado pola Comisión Informativa, sometese a consideración do Pleno, se procede declarar a caducidade do procedimento de incoación de penalidades iniciado a Valoriza Servicios Medioambientais S.A. polas incidencias subsidias na execución do contrato de Servicio Público de Limpeza Viaria do Concello de Arteixo. Segundo, declarar a conservación das actuacións e trámites administrativos anteriores, cuxo contenido se mantén idéntico ao marxen da caducidade apreciada no expediente. Terceiro punto, proceder ao arquivo do procedimento de imposición de penalidades incoado con data 31 de outubro de 2018. Cuarto punto, notificar este acordo a contratista. En quinto e último lugar, facultar ao Concelleiro de Obras tan amplamente como sexa necesario para a execución de todo o relacionado co presente acordo. Alguna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 6 é aprobarse procede ao reinicio do expediente de incoación. Se incorpora Xurxo á sesión. Incorpora Xurxo. De penalidades tamén no Servicio Público de Limpieza Viaria do Concello de Arteixo. Dictaminado pola Comisión Informativa, igualmente que no sentido anterior, sometese a consideración do Pleno iniciar novamente a tramitación do expediente de imposición de penalidades por os defectos detectados na prestación do servicio. En segundo lugar, notificar a Valoriza Servicios Medioambientais o inicio dun expediente de imposición de penalidades polas incidencias detectadas na prestación do servicio. Terceiro punto, igualmente notificar o avalista da entidade. En cuarto lugar, conceder un trámite de audiencia por plazo de 10 días hábiles para examinar a documentación e informes que integran o expediente. Quinto lugar, recibir as alegacións do contratista e do avalista, dar traslado das mesmas ao técnico competente ao Departamento de Contratación aos efectos de emisión dos informes técnicos e xurídicos. Sexto lugar, dar traslado do presente acordo do Departamento de Obras e Contratación. E, por último, facultar ao Concello de Obras tan amplamente como sexa necesario para a execución todo relacionado co presente acordo. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 7 é a aprobación das bases reguladoras das subvencións para programas de igualdade e loita contra a violencia de xénero. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, sometese a consideración para a súa votación aprobar as bases reguladoras das subvencións para programas de igualdade e de loita contra a violencia de xénero, segundo o literal que se incorpora na proposta que se leva a pleno. Finalmente, simplemente. Intervencións? Sí. Bo día. Unha simple cuestión. No obxecto destas bases reguladoras, no primeiro parágrafo, aparece que están destinadas a entidades locais sen ánimo de lucro para a realización ou mantemento de actividades e programas que desenvolven en materia de igualdade e prevención de violencia de xénero, sempre e cando supoña melloras ou complemento de intervención propio do Concello.
sin embargo, chámanos a atención que despois no artigo 8, na tramitación, nos criterios de valoración, aparece tamén como mérito. Interese municipal das actividades do avance cara a igualdade real, eso está ben, pero entre paréntesis nos pon actividades que supoñan melloras ou complemento de intervención propia do Concello desta área. Se un requisito non pode ser un mérito, é así o único que vimos. Está claro que o interese municipal das actividades e o número de persoas beneficiarias e demais é moi interesante, pero chamounos a atención este paréntese aquí no que aparece como mérito un requisito. Hola, bos días a todas e a todos. En este caso, Susana, o tivemos en consideración un pouco de cara a puntuación, o sea, que se valora como maior, o sea, sempre que teñemos en conta que son coordinadas e que van na mesma línea que as nosas. Sabes, como que se valora ter unha maior puntuación, actividades que van máis coordinadas co Concello que calquer outro tipo de actividade. É unha aclaración, sen máis. Sí, sí. Vale, pero é que nos requisitos está ben ao mellor hai un problema de redacción neste concepto, pero si está prácticamente calcado, si é un requisito que non sexan as mismas que está dando o Concello, sino que sexan complementarias, non pode ter dous conceptos, non pode ser requisito e mérito. Quizás a redacción é o que falle, e quizás haxa que redactar de outra maneira este paréntese e valorar, por exemplo, aquelas que den continuidade ou que supoñan como un segundo capítulo, por decirlo de alguna maneira, pero que non están tal cual, sempre e cando supoñan melloras ou complementen a intervención. Que supoñan mellores ou complementen a intervención propia do Concello, que é a mesma redacción, quizás é un problema de redacción. Eu entendo o que queres decir, pero tal como está redactado aquí, o requisito non pode ser o mérito, porque xa é un requisito sine qua non. Entonces, Non vai. Digo que o teremos en conta de mellora de caras próximas. En este caso non vamos a paralizar o procedimento porque sabemos tarde. De feito, as trousemos a pleno precisamente para poñelas de acordo ca nova ordenanza municipal e a maiores unificamos para que teña maior transparencia e equidade, pois ampliamos e fixemos tamén no mesmo punto que comentaba Susana, no 8.1 en criterios, añadimos a puntuación obtida e os porcentaxes de subvención para que haxa maior transparencia que nas anteriores non constaba. Vale. Gracias. Procedemos entón a votación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 8 son asuntos de urxencia. Se incorporan neste punto 7 asuntos de urxencia, están elevados a sesión. Primeiro deles, aprobación das bases para a concesión das subvencións de concorrencia competitiva para as festas patronais de 2019. Ratificamos la urgencia. Votos a favor de la urgencia. Intervencións, non? Intervencións. Procedemos entón a votación. Votos a favor. Unanimidade. Segundo punto dos asuntos de urxencia, aprobación se procede a suscripción do convenio de embargo de pagos presupostarios do Concello de Arteixo pola Axencia Tributaria EAT. Damos lectura a proposta. Ratificamos la urgencia. Votos a favor de la urgencia. Abstenciones. ¿Hay votos en contra de la urgencia? Sí. En contra PSOE. Claro. Sí. Sí, nos entendemos que
que haxa que traer cousas por urgencia a este pleno. Entendemos que aparezcan cousas de última hora, que haxa plazos que se cumplen, que haxa errores ortográficos, que haxa cousas que haxa que modificar sobre a marcha. Ahora, onte a 1 da mañán, o único asunto de urgencia que estaba no expediente que hai na rede é este que acabamos de votar. O resto non está. Entonces, de verdade, é un tema de respeto á cidadanía, de respeto aos representantes públicos, e de verdade, eu digo á secretaria porque está índose de madre isto, o sea, plenos sin controlar, comisións extraordinarias, isto é un batiburrillo, están nos volvendo completamente locos. Chegar aquí e ter que asumir asuntos de urgencia sin poder ler os expedientes é algo que non é nin razonable, porque se o que estamos falando, o das festas, chega con un par de días, leemos e non hai ningún problema, e polo menos tes criterio para votar. Ora, non saber, nin tan sequera, ás 9 da mañá, encontrarte cun expediente que ten 60 páginas e que eu non sei se a interventora puxo un informe dicindo que era delito que estamos facendo aí. Entón, eu non podo votar eso. E, polo tanto, este grupo non vai a participar en ningún dos asuntos de urgencia que non foron entregados, polo menos no día de onte a 1 da mañá, que non estou falando, porque a última vez que me conectei eu foi a 1 da mañá para baixar unha cousa, e non estaban. Entón, pido simplemente respeto pola cidadanía, e ademais con asuntos que eu creo que non teñen a urgencia, porque se vamos a firmar un convenio polo tema do vidrio, pois, concho, non creo que sexa para aprobalo hoxe, podemos ter unha semana polo menos para lerlo. Eu de verdade que non sei se o resto terá a mesma sensación que nós, pero de verdade que dá a sensación de tomadura de pelo. Por lo tanto, nós, a partir de aquí no pleno, non vamos a participar nada máis. Eu quero, bo día, facer unha aclaración, porque estes dous asuntos que veñen agora seguidos, o de embargos presupostarios e o tema da edar de bens, astémonos porque se comentou que ían a vir á sesión plenaria. Nos tamén nos extrañou que non estivera colgada esa documentación na aplicación, pero xe pola mañán o concelleiro xa comentou que acabaran onte tarde os expedientes. Entón, sí que tiñamos coñecemento de que ían vir estes dous puntos e que podían vir estes dous puntos, polo tanto, ímonos a abster porque efectivamente tampouco temos a documentación, habería que baixar aínda agora, pero sí que fago unha diferencia a maiores cos puntos que veñen, parece que despois, outros 3 ou 4, non? Quero dicir, que veñen máis puntos fora da orde do día e por urxencia que dentro da orde do día. Eu non sei se algún concelleiro ou concelleira ou todos tivemos a oportunidade de lelos. Entón, como a mí sí que me gusta preparar as cousas e polo menos botarlle un ollo cando podo, a mí non me parece lícito que se nos queiran traer aquí asuntos que ademais teñen a súa complexidade, son asuntos importantes e que non son efectivamente ningunha corrección de erros de unha marca publicitaria como ten vido algunha cousa aquí sobre o Postplus, non? Polo tanto, nós tanto no dos embargos como a dar de bens ímonos a abster porque entendemos que se comentou así sucintamente, non tivemos oportunidade de ler a documentación, pero máis ou menos se fixo unha explicación do asunto xa na xunta de portavoces, sin ler a documentación, pero os outros puntos non nos imos a votar, porque eu non teño criterio ningún para decir se quero votar en contra, a favor ou unha abstención, e pareceme profundamente injusto, non? E unha falta de respeto, lóxicamente, porque é algo que ven sendo habitual. O urxente ven sendo habitual, máis que o ordinario, non? Incluso as propias comisións xa foron convocadas tamén como extraordinarias e urxentes, nin siquiera como extraordinarias. Por lo tanto, creo que queda todo dito, non? Grazas. ¿Queréis que se haga un receso y se expliquen los temas? Vale. No, votamos todos. Pedimos disculpas, efectivamente, tenéis toda la razón. Es verdad que la gente, tanto los funcionarios como los técnicos, han hecho un trabajo pues muy importante en ese sentido sobre todo lo que es la tramitación de los asuntos que van a pleno, y pediros disculpas porque es que no pudimos acelerarlo muchísimo más. Estuvimos con el tema del convenio del Ecovidrio, pues desde el jueves pidiéndole a Ecovidrio que trajera el convenio. Bueno, pedimos disculpas y aceptamos también vuestra opinión. Entonces, no, pero ahora tiempo como para poder leer. Nos negáis la posibilidad de leer lo que viene no son, a ver, ningún tema es tema trascendente y son temas rutinarios, simples, sencillos, que no hay ningún problema. Pero bueno, sí, pero bueno, aceptamos, bueno, pues sí. También se dice, hombre. Es que el único que yo, si queréis, retiramos el de
¿El de la Baldomero o no? ¿El de la calle? No. Es una toma de conocimiento. Bueno, seguimos. Sí. Nada, no pasa nada. Dímonos nosotros, despois do Afelán. Dímonos nos dous últimos, dímonos nos últimos. No de Baldomero González e no outro, no de Covid. Martín, que acabamos. Martín, Chema. Chema, por favor. Chema. Bueno, entonces, ¿por qué punto íbamos? ¿Por el punto? El segundo, habíamos ratificado la urgencia, ¿verdad? Sí. Pues procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? El siguiente punto de urgencia. El segundo punto de urgencia es la adhesión al convenio marco Xunta de Galicia e Covidrio. ¿Tenéis la documentación? Sí. Procedemos a la ratificación de la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Abstenciones? ¿En contra? Vale. Tengo en contra. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstencións? Torres abstiene y Venega no participa. Bien. Venga. Si es el último pleno, estaros tranquilos. No pasa nada. ¿Cuál es el siguiente tema? O siguiente punto é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a implantación da historia social única electrónica das entidades locais. Procedemos a la votación, a la ratificación de la urgencia primero. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Abstencións? Bien. Procedemos. Que leamos a proposta un poquinho. Non hace falta. Procedemos a votación del punto. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstencións? Abstención ou contra? Abstención. Abstención. Silvia, abstención, sí. Quinto punto, a modificación puntual das normas sociais de planeamento para a apertura de Baldomero González, que xa se someteu aquí a pleno, é unha toma de coñecemento do texto refundido, que obligou a incorporar a Xunta de Galicia. Procedemos a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Abstencións? No votáis, no votáis. Procedemos entonces a la votación del punto. ¿Votos a favor? Vale. No has votado. Convenio de Arteixo coa Edar Bens, reguladora de xestión censal e do cobro da prestación patrimonial de cartel público non tributario no servicio de tratamento e depuración de augas residuais. Sí, este es el convenio con el tema de la DAR de Bens, que comentó Baldomero. Procedemos a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Abstencións? Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstencións? 3 abstencións. Una simple toma de conocimiento de un complementario del informe de intervención que se incorporó al pleno del mes pasado en la liquidación del presupuesto. Recordáis que estaba la relación de reparos. Hubo este es el último, es una simple toma de razón de un complementario, un informe
que se incorporó en el orden del día en el punto tercero del pleno pasado de la acción de cuenta de los reparos del año 18 para remisión al Consejo de Contas, al Consejo Consultivo, al Consejo de Contas, perdón. Y se incorpora uno de ellos que no se había incorporado, simplemente toma de razón. Incorporación, urgencia, pero ni votación. Ratificamos la urgencia, entonces. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿A favor? ¿A favor de urgencia? ¿No? Bien. Toma de conocimiento. Vale. Y queda dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía Presidencia de Asuntos de Goberno Local. Dación de conta dos decretos da Alcaldía ditados entre os números de inserción no libro de decretos 753 de 2019 e o 992, así como das xuntas de goberno celebrados o día 13, 21, 28 e 3 de abril de 2019. Primeiras do mes de marzo. Si no hay más ruegos ni hay preguntas. Sí. Unha cousa, vamos, bueno, coa súa importancia, pero que creo que nos debería de facer reflexionar a todas e a todos, non? Eu creo que todos vivimos a xornada electoral do domingo así, bueno, pois un pouco con desazón de ver que este concello ten moitísimas instalacións municipales, eu creo que algunhas xa de bastante calidade, e ver que os colexios electorais que temos dan pena, Eu, sinceramente, se andivestedes por aí, creo que convén a quen teña no futuro que decidir onde se van a celebrar as votacións das veciñas e dos veciños de Arteixo, reflexionar sobre onde queremos poñer as mesas electorais. A verdade é que son sitios insuficientes, de difícil accesibilidade moitos deles, difícil aparcar, e que non cumpren a lei de accesibilidade e eliminación de barreiras arquitectónicas. Creo que hoxe en día xa hai bueno, pois instalacións que se poden aproveitar e que eu creo que para o volumen de votantes que hai neste concello deberíanse de poñer a disposición e facer outro tipo de distribución, eu creo que deses espazos e deses lugares. Non pode ser que sexan peores moitos deles que hai 20 anos. Entón, eu desde aquí quero trasladar esa solicitude de que se valore por parte de todo o mundo reubicar eses colexios e adaptalos un pouco ás necesidades actuais. Gracias. Tomamos nota de la petición y estudiaremos y evaluaremos caso para caso. Hay un caso que a mí me preocupa, que es, por ejemplo, el de Pastoriza, el Instituto Pastoriza, que efectivamente existen dos centros sociales, lo que pasa que uno, el centro más grande, está en una calle con muy poca accesibilidad, y el otro, que es el de Barrio Novo, pues está en una zona muy pequeña, que no daría para colocar las 6 mesas en una planta, tendríamos que distribuirlas en todas las plantas. Ese quizá es más complejo. En el de Micende quizá hay que evaluar también lo que es el traslado para lo que es el centro cívico. ¿Qué pasa? Yo creo que las 4 mesas no cogen en la entrada del centro cívico, lo que es el hall. Habría que valorar si se llevarían para la primera planta. Entonces, la gente sí que o la planta de abajo, son las dos posibilidades que hay. Pero sí que es verdad que los espacios, sobre todo, intentar no partirlos, no que haya 2 mesas en un sitio y 2 mesas en otro sitio. Después sí que se ha mejorado mucho, porque con la construcción de muchos centros sociales se ha mejorado bastante lo que es los colegios electorales. Pero tomamos nota y... Sí. Y Pastoriza es es muy complejo, porque estar allí en el hall, si hace mal tiempo, la gente se queja también del frío. Lo que pasa que, igual que Meicende sí que se puede trasladar en un futuro al centro cívico, yo el de Pastoriza es el que más me preocupa, porque llevarlo al centro de Barrio Novo, pues yo creo que ahí no, es que no hay sitio ni para aparcar. El instituto sí que tiene mucho sitio para aparcar, el otro no. Bueno, tomamos notas, ¿vale? Moitas gracias a todos, levantamos a sesión.